Bueno, moscas, mosquitos, chinches e humidades. É co que convive unha veciña en Teis, en Vigo, nun piso de alugueiro, polo que paga 520 euros ao mes, pero que é un sitio inhabitable. O piso ten 36 metros cadrados, pero ela tenta facer vida tan só en 16, que é o que corresponde ao salón. As súas pertenzas están en caixas sobre unhas cadeiras para que non toquen o chan e se enchan de bechos. Non pode cociñar e só se alimenta de conservas. Non pode poñer a lavadora porque di que está chea de parásitos. Tampouco pode ducharse, co que se ten que asear cun pano húmido e por riba está toda picada polas chinches. Esta veciña está completamente desesperada e hoxe estamos con ela, pero tivemos que falar fora da súa casa porque entrar ata supoñía un risco para o noso equipo. Ti, cando entras a vivir de alugueiro neste piso? 1 de xullo do 25. Moscas, hai mosquitos, hai os negros estes dos que falei antes. Que poden ser chinches ou carrachas. Cífenos, polillas. O cuarto inutilizado, ti onde estás vivindo? No salón. Por que non entras na cociña? Porque xa non quero saber, non quero atoparme nada, non quero saber de nada. Hai tamén esporas da humidade, que eso ao sistema respiratorio tamén é tóxico. O cuarto de baño, como non sellaron ben, conecta por debaixo coa habitación. Ti si probas a botar agua nesa esquina, chega a habitación. Eu no verán tiven algunha reacción, pero tamén era do nerviosismo, tamén era da calor, fixen procedementos de limpeza e era, como mínimo, estaba pola mañá 2 horas e pola tarde outras 2 horas limpando. Mira, bos días, eu traballo na Televisión de Galicia. Quería preguntar se tendes problemas de insectos no edificio, porque hai unha muller, unha veciña que nos dixo que na súa casa había unha praga de insectos. Quería saber se algo extendido ou é só algo concreto. No lo sé, yo aquí no he encontrado nada de eso. Bicho como tal, no plaga ninguna. Miña non. Na túa non, pero ti sabías ese problema desta señora? Non idea, sabía, non. Ponse contacto co oficina da empresa e di que ten, pois eso, que ten bichos, entón, vale, que temos que ir evidentemente a nosa urxencia era total, porque a empresa se ten máis dunha inmoble nese edificio, a primeira interesada en que se hai algún tipo de problema somos nós, claro, porque temos varios vecinos ali. E o saben, pero non fan nada. O señor estuvo ali e cando estuvo ali, creo que foi no mes de outubro, me dixo, cuando vuelvas a ver un bicho, me avisas, ja, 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 ja. Puxos en contacto co propietario e me mandaron un correo electrónico dicíndome que era recurrente, que eu tiraba agua pola ventana e que, por favor, deixara de molestar os veciños. Pero, xa che digo, nesa visita non había nada, non nos deixou volver a ter unha segunda visita, nos restos dos veciños ninguén refere nada, e o que si referen son conductas sí, un pouco obsesivas. Polo menos a convivencia a veces é difícil. Ninguén sabe nada, non é competencia de ninguén. Incluso teño un escrito de resposta de urbanismo do Concello no que me dicen que eles non son competentes. Eu aí non vou quedar, prefiero pasar o verán nun parque dormindo, así de claro. Pois falamos de outro tipo de bichería, que son os que cada vez provocan máis accidentes nas